Había unha oración que dicía algo así como yo pecador me confieso, pois pues, eu pecador confeso me consumista, absolutamente consumista. E ás veces os consumistas eh, acumulamos moitas cousas. E ás veces, claro, no meu caso hai unha dualidade porque son consumista, pero tamén penso na xente que hai ao meu redor e non me gusta tirar por tirar, e, bueno, sempre procuras, pois, levar certas cousas, roupa, que estén bo estado sempre, claro, a certos lugares onde a poidan necesitar, pero hai outros objetos que, a verdade, acaban estando na casa e hai unha regra que di algo así como que se nun, ano non utilizaches algo e que realmente non, non tiñas moita necesidade del. Entón, que facer con todo iso que nos sobra? Porque a realidade é que eu confésome, pero seguramente moitos de vostedes tamén tendemos ou tenden a acumular cousas na, na casa. Pois hai un proxecto piloto moi interesante aquí en Compostela que se chama Prestogal. Presta o que non utilices, busca o que necesites. Fátima Rodríguez, benvida. Hola, que tal? Somos moitos os consumistas. Moitos, hai un cambio de tendencia do século XX ao século XXI. Estamos... É que unha cousa é ser consumista sí. e outra cousa é ser un desalmado. Non? Hiper, en, en... hiperconsumo. Hiperconsumo. Decir, vimos, claro. vimos da, da, da era do hiperconsumo no século XX, efectivamente, o que comentabas. Non? Eh, consumimos moito, moitas cousas que non precisamos e estamos nun, nun cambio non cambio, pasamos do século XX e o hiperconsumo ao século XXI e o consumo colaborativo que é un pouco o concepto que está detrás do, do prestogal. Prestogal, esto é o que facemos, isto como organizar, isto que ás veces facemos, non? A mí pasou máis uns días, non? que, que necesitaba eh, a típica bandeixa para o ordenador, para enribar das pernas e dixe, bueno, podo comprar unha. Primeiro que pensas, espera, igual algún colega eh, ten, ten algunha que non utilice. E entón preguntei, e ao final sí, foi en plan, ah, que teño? Entón, bueno, pues xa, xa tes, pero no meu caso, eu teño unha pota express dunhas dimensións para min desorbitadas e claro, non quero mercar unha máis pequena ata que me desfaga desa de o vendela ou incluso regalarle a alguén, non? Eh, que é un pouco que se pode facer, non? É isto que se pode facer e esta situación que estás comentando é unha situación totalmente extendida con moitísima xente e a mí pasoume un pouco, bueno, arraído pro Estogal O Por era taladro, ¿no? <laughs> Mira, esta fin de semana estive en, en Esteiro, porque eu son de Muros e estive sí. en Esteiro, en casa de meus pais eh, A cantidad de cousas, porque tamén como vivimos en pisos, claro. moitas das cousas que temos nos acaban eh, parando Na, na na casa de meus pais porque son moitos objetos que aínda teñen vida útil, sí. E que e que sobre todo miña nai eh pois eh coida todos esos objetos e non se desfai deles e os os tapa, os tiña con plásticos, sí, sí, sí. con cobertores e tal e por exemplo, mira, cousas eh, tan importantes como eh, o co tema da de dependencia, eh pois pues, miña avoa materna, teña unha irmá e miña nai fíxose cargo das dúas, non? Cando estaban xa eh maiores, encamadas, acabaron morrendo e miña nai quedou en esteiro, pois pues, cunha cadeira de rodas claro. que estaba en perfecto estado, cun báter portátil tamén con rodas, Mi sobrina Sabela, pues también muchas cosas, se la fui medrando y quedaron allí: cosas de bebés, pues una cadeira también de sujeción para, para bañeira, una bañeira de plástico, una cadeira para no coche, entonces había tantas cosas que ainda estaban en buen estado. que, que se trata un pouco disto, ¿no? e que facemos con todo isto? Claro, a quedar aquí almacenados? Pois pues non, vamos a, a buscarlle esa a todas estas cousas. No, a esencia de Prestogal, perdón, que eu penso que antes o dixen, o dixen mal, non se poden vender, se pode cambiar E prestar, non? E ceder. E ceder, ceder sí. e prestar. Si, sí, ceder e prestar. Hai cousas que o mellor prestar... Digo, ceder, eh, si, sí, intercambiar, non? E intercambiar, sería sí. outra, non? Pero, bueno, a idea é, por exemplo, pois a cadeira de rodas, eh, por poñer un exemplo, eh, eu asubo o prestogal uh -huh. e eu indico se si esa cadeira de rodas subo para prestar ou para ceder. Uh -huh. En este caso, eu asubo para prestar, por qué? Pois pues porque mañan Nunca o mellor... sabe si. Sí. Meus pais a necesitan e sí. entón eu presto agora, pero con volta. Sin sen embargo, hai outras... E cousas da, da miña sobrinha que, que en vez de poñelas para préstamo pois as poñemos para cesión Ton, non espero que me devolvan iso simplemente o poño a disposición de outra xente Isto non é unha, unha iniciativa particular, non é que ti na túa casa se xas unha muller moi solidaria, que seguramente os xas, pero eh, ti formas parte dunha empresa que se chama Promove uh -huh. que so de sete socias socias, polo agora, sodes mulleres Somos dúas socias e o resto bueno, os cinco eh, mulleres traballadoras, traballadoras e... so de sete, sete integrantes de, de, de Promove todas mulleres, non? Todas mulleres. Todo e <laughs> entón, eh, sacades diferentes proxectos, os que falaremos máis máis adiante e este é un dos proxectos. Unha vez que tes o proxecto, eh, como entra a formar parte o Concello del? Vale, e isto é importante, esta pregunta é moi importante, porque eh, nos antes de meternos no Prestogal, miramos todas as plataformas, fixemos toda unha investigación eh, para ver que plataformas había sobre consumo colaborativo. Porque hai, hai algún tipo de plataformas. De todo sí, tipo, non te podes imaginar. Non te podes imaginar, o sea, se pode intercambiar, eh, pues non sei, sé, hasta puntos de amarre. Uh -huh. de un barco, barcos. Uh -huh. Eh, pois pues me vou de vacacións si e entonces, sabes, es todo do do intercambio de sí, casas, sí, non, sí, de vacacións, sí, sí, pues sí, vou a túa casa e ves a sí, miña. Sí, bueno, sí. pois pues xa non só os intercambian as casas, xa podes cambiar o barquito, o punto da marre, ou non sei que hai todo, de verdad, é un sinfín. Eu hai moitas que ainda me quedaron por, por analizar, porque estiveron, sobre todo, María e Raquel, facendo toda esa investigación. Hai moitísimas cousas. Eh, exceptuando algún caso en España, en Euskadi, uh -huh. concretamente, o resto son todo plataformas privadas. Cando nos hai tres anos empezamos a pensar en facer unha ferramenta de consumo colaborativo, a verdade é que lle dimos voltas, porque non sabíamos se si, eh, facer unha plataforma privada, E o certo é que nos traballamos para a administración e vimos que a administración, se te das conta, eh se asocia, o consumo colaborativo vai por un lado e a administración uh -huh, a todo agora sempre. nos sona sí. a que ten sobre todo un papel de regulación, ¿no? Uh -huh. De regulación, de control, de inspección, por qué? Porque eu entendo, por exemplo, poñámonos no caso dos aloxamentos ou poñámonos no caso dos coches. Uh -huh surden conflictos. Por qué? Porque hai colectivos que se ven afectados cando hai ánimo de lucro detrás destas de plataformas, claro. ¿no? Por qué? Porque hai, bueno, empresas que están pagando os seus impostos e é normal que de repente empeza bueno, o consumo colaborativo hai ánimo de lucro e claro. que non están pagando impostos. Entonces, ata agora o papel da administración era sobre todo de regulación e de control e de recibir esas presións por parte dos colectivos. Pero certo é que a administración eh, non está sendo un soporte para poñer a disposición ferramentas de consumo colaborativo como esta, na que non hai ánimo de lucro e que son superimportantes para a cidade. Xa digo, hai algún caso en Euskadi, algún outro caso en Aragón, eh, e a verdade é que o Concello de Santiago é pioneiro en España en poñer a disposición da cidade unha plataforma como esta. E por que o Concello? Por que o Concello interven aquí? Bueno, porque nos, principalmente por dous, por dúas cuestións eu podería decir por, la, por tres. Eh, detrás do consumo colaborativo estamos falando de medio ambiente. Uh -huh. Cando reducimos os, eh, as cousas que tiramos, os nosos residuos, isto ten moito que ver coa prolongación da vida útil uh -huh. dos recursos, isto as, dos cinco R's, reducir, reciclar, reutilizar, redistribuir e reparar. Detrás desas de cinco R's estamos falando de medio ambiente, estamos xerando menos eh, residuos, se si queremos unha cidade eh, sostible, esta plataforma é perfecta. Si queremos además crear una um, ciudad participativa, ¿vale? o Prestogal, ¿cómo enfocamos? Pues enfocamos con que la experiencia piloto se falle en colaboración con una asociación, que es Asociación Asmarías. Por que? Porque queríamos probar como funcionaría a ferramenta, pero para que o prestogal ao mesmo tempo servise para fortalecer o tecido asociativo. Vale, e ora te xente está pensando, deixa de vos derrollos os dous, e contade como hai que facer, como se fan estas cousas, porque eu teño tal cousa na casa, ou eu ando buscando en daí tempo tal outra, outra cousa. Ben, entón, en este caso, por entonces, seguir con... Está, o que dicías ti, esta colaboración que a asociación as Marías... E entón, neste caso... Calquera socio ou socia de As Marías pode facer uso da da plataforma, como fai, entra en prestogal.gal uh -huh. eh, e solicita solicita adhesión hai un, un formulario e esa, esa solicitude lle chega ao responsable prestogal da asociación, o que nos chamamos RPA, e uh -huh. ese RPA é o que comproba que esa persoa efectivamente é socia, e no caso de que non o sexa, se lle anima que se asocia socia. Por eso decía antes o de fortalecer o tecido asociativo. Ah, vale, neste momento, para poder participar no prestogal, tens que, es que ser socio da asociación eh, de veciños eh, As Marías. E, como experiencia piloto. Como experiencia piloto. Vale, cale a idea. A idea é e retomo de antes, fortalecer o tecido asociativo da cidade, non só da asociación claro. das Marías. En canto funcione, haberá outras asociacións veciñais, isto é importante, se foi a través das asociacións veciñais, que poden facer uso da plataforma, por iso o Concello apoia. Vale, o Concello que fai é poñer a disposición da, das asociacións o Presto Gal. Pero a miña pregunta é, Se si eu son socio de dunha asociación de veciños en Santa Marta, que xa non vou de San Pedro, que queda como mi preto das Marías, non, de Santa Marta, e, e nos temos unha un prestogal, non, nesa zona e, e tamén está o prestogal das Marías, pero xusto o produto que eu necesito está nas Marías, non está e, vai haber unha sinerxia entre entre todos. Vale, efectiva tamén está contemplada na plataforma <laughs> e eh, que ti dis, vale, unha vez que eu subo Un recurso, por exemplo, pois eu subía a cadeira de rodas. Uh -huh. E unha vez que subo un recurso a plataforma, subir un recurso estamos falando de sacarlle unha foto, sí, sí, vale? Sí. Porque isto non é almacenamento, que unha pregunta e isto pode levar a confusión. Sí. Non hai ningún espazo de almacenamento, as cousas eu teño as na miña casa, hasta que alguén máis pido que subo uh -huh. son as fotos. E entonces eu cando subo ese recurso, marco se si o comparto só para a miña asociación ou o poño a disposición de, de toda a todas... cidade. Ah, vale. Por tamén esto a asociación? Porque falando, e fixemos traballo de campo, fixemos moitas preguntas e entrevistas, e había xente que esto de, de compartir con desconhecidos... Ah, xo querían descoñe, eh, compartir cos veciños, bueno, é respetable. Claro, entón decían, bueno, pero eu poño e eu quero saber quen é a persoa que tal, entón eu, pues, esa desconfianza... Bueno, é respetable. É respetable, entón dixemos, bueno, pues... Eu non estou de acordo, pero está res, é respetable. É respetable, e pode ser un, un, bueno, un persuicio sí, para sí, a sí, sí. plataforma, entón dixemos, bueno, pues, o feito mudando de opinión a medida que van que vai, Sí, e eh, bueno, aquí eh, o feito claro. de que se faga a través de asociacións tamén, o sea, esto con respecto a plataformas privadas, eh, donde non ten que haber asociacións ni nada, nós tamén vimos como funcionaba en Europa algunha destas de plataformas e sí que é certo que aquí se pode pode haber alguén que sí que busca lucro yeah. coas cousas que sube eh, pode entrar publicidade, que tal entonces bueno, é un pouco incontrolado aquí está todo controlado porque isto se fai a través do tecido asociativo claro. e ti cando subes algo sabes que yo estás deixando un veciño ou veciña da cidade. E rematar xa co punto do do porque temos moito que falar Que era un terceiro, se si me permites, sí, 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 por simplemente supuesto. porque sería un pouco me preguntabas por o o consello, sí, sí que sí. o concello e o concello, se que interesa o o do o tema medioambiental, fortalecer o tecido asociativo e unha terceira parte que a mí me parece fundamental e é que entra servizos sociais. Uh -huh. O sea, aquí estamos Ah, bueno, sí, porque hai un, un destino Esto efectivamente. Esto é fundamental, vale. Aquí tamén se si faláramos dunha cidade sostible e unha cidade participativa, tamén temos que falar dunha cidade solidaria. Aquelas persoas en recursos que entran a través través de servizos sociais, van poder facer uso dos recursos que se suben ao prestogal. Vale? Entonces, en este caso, as, tal e como funciona é que as traballadoras sociais, son todas mulleres tamén, tivemos reunións con elas, e elas o que van facer é que cando detecten unha necesidade dun usuario ou usuaria de servizos sociais, o que fai é facer unha solicitude a través do prestogal. Esa solicitude nos chega a todos, Entón, nos o que temos que facer é poñernos en contacto con esa persoa eh, sen recursos para eh, facilitarlle eso que está buscando. Eso que necesite. Eh, que ten que ver en este momento, nesta experiencia piloto, o, o Herbor eferbor, Ay, que é vale, no un bar, cafetería, restaurante, <laughs> bueno, un sitio magnífico. É verdade, así xa tocamos todos, todos os puntos. Eh, se si te das conta, estamos falando do Prestogal.gal, estamos falando dunha plataforma en internet, pero ao mesmo tempo estamos falando de internet e o global, sí. pero tamén estamos falando local dunha asociación de veciños como conectamos a parte de internet está todo na nube con a comunicación a pé de rúa sí, sí. entón como se enteran os veciños e veciñas de que isto existe, máis alá da contribución que face des medios como a este para dalo a coñecer, no? pois aquí contamos con locais, espazos que están no barrio e que dende da asociación identificamos como que poderían ser os nosos altofalantes, é uh -huh. dicir eses espazos que nos sirvan para dinamizar a hostelería do barrio, por que? porque son os puntos de encontro, entón ti eu necesito esa ola da que te estabas falando antes e claro. onde quedamos? Pois en vez de quedar na miña casa ou na túa, quedamos e nos tomamos un café, unha caña no herbor e fervor ah, e vale. traes esa ola e tal. Entonces, de momento o herbor e fervor tamén é eh, a nosa experiencia piloto como punto prestogal, pero xa falamos tamén con con a xentalla do Pitxel, sí. porque é un centro que temos no barrio, nos interesa que se impliquen, teñen moitos socios, e hai unha distancia entre un e outro. E tamén o 13, tamén queremos tamén. que o 13 sexa un punto prestogal, que serían un pouco estos eh, que son algo máis que bares, para non son espazos que teñen sí, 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 alma e sí, sí. que son moi receptivos. Falar con Ramón e Cris foi fantástico porque cando lle empecé a falar do tema, enseguida dixeron que querían facer E eh, eh, el... xe dicir unha cousa, eh a min está esta esta, esta nova este este proceso proxecto antes de chegar pola rolda de prensa que fixeche desen ali no a min chegou por Ramón en Cris. Claro, o sea, primeiro, claro. entón... É en... bueno, un, eh, un dos requisitos tamén que eles, o sea, que as persoas responsables dos puntos prestogal se comprometan con facer a difusión e entón estás confirmando que o fixeron e que o fixeron moi ben. E O que hai, sobre todo neste proxecto, é conciencia. Eh... Este era outro, outro dos temas. No? Eh, antes comentaba o da miña sobrinha, mm. eh, cando coincidín con ela esta fin de semana, eu expliquei o que era o consumo colaborativo. A miña sobrinha Sabela ten seis anos. Claro, expliquei o que claro. era o consumo colaborativo e expliquei a perspectiva solidaria da que estábamos falando antes. Tiñas que ver como estaba limpando. todas aquellas cosas eh, cofreganzo de ferrol están estos termos eh, cómo limpó todos aquellos objetos porque estaba entusiasmada de poder compartir ¿vale? todas estas cosas entonces detrás de esto hay una cuestión de educación también en, en todos estos conceptos de consumo colaborativo no confundamos eh... solidariedade e concienciación con limosna, non ten nada que ver. No. Unha cousa non ten nada que ver no. con outra. Aquí estamos falando de solidaridade e concienciación. Eh Prestogal, presta o que non utilices, busca o que necesites e tamén ten un fondo de solidaridade cas persoas con menos recursos. Facemos un parón nesta pequena nesta conversa con Fátima Rodríguez, un pequeno parón e continuamos a falar de Prestogal e de Promove. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couseiro. Oxe, na Libraría Couceiro María, vai facer o ainda máis difícil, porque vai presentar un libro... Absolutamente inclasific inclasificable. Pois pues, sí, bueno, estábamos lon mirando e a verdade sí. es é que non sabemos moi en que en global. Gustou nos o libro. Claro, eh, pero por eso, sobo. por claro, gusto nos libro, por eso o leiximos, pero non sabemos moi ben en que Non porque non é eh é poético, non é unha novela, non é un libro sobre unha cidade, pero si sí un canto de amor a unha cidade. Eh, Te moita fotografía. Te moitas fotos, non un libro de fotografías, fotografía. eh Pero hai moitas bueno, cousas nel. Imos a falar un pouco dele e así imos... Eh, ouro de Ourense ou Ourense de Ouro? A ti uh -huh. que te parece? Ourense de Ouro, Ouro de Ourense. A min, o sea... Mes, máis Ourense, Ourense, de, Ouro. De ouro. Sí, a mín sí. <laughs> Vieite Iglesias, con fotografías de Xulio Gil, eh, publicado por Engaio Larte. Pois pues é o que decíamos, realmente o libro... Mira, fai un percorrido... Aurea, a edición é ben bonita... Sí. Xa presentáramos, sí. en falas da edición, xa presentáramos un sobrelugo. Un concreto, Como colleche de susto a folla, un sobrelugo. Lugo. Y... Vai facendo un percorrido sí. pola cidil. No, no. Vai facendo un percorrido pola cidade, eh, polo lugar, pola provincia, y... pero, pero un, un percorrido o seu xeito. Efectivamente, porque creo o que xe iba a decir. Si, si miramos o índice, eh, os, os distintos capítulos non reflicten, digamos, unha zoa ou unha... Un senón, espazo, unha... Eu sí. creo que máis ben como unha impresión do autor, non? Por exemplo, eh, Alborada Antiga, Exilio e Patria da Alma, a de Itineraria, unha patada no ceo. Por exemplo... E está, como dicíamos, eh, cheo, cheo eh, de, de fotografías de diferentes lugares de, de Ourense. E eh, di, Todo empezou cun andazo, como o frautista de Hamelin, arrebatador de nenos, apareceu polo a Ravaldo, a Valquíria, que compartilla nome co virus da polie, poliomelite. Brunilda é fermo, fermosa, por algo se transforma na vela adormecida do bosque, nun conto maravilloso. Viadito Iglesias, con fotografía de Xulio Gil, presenta este o ouro de Ourense o mm, Ourense de ouro, de ouro ou como cada quen queira de ouro. como cada quen queira eh, coller este libro para si sí. xa dicimos, non é un libro convencional pero que paga moito a pena botarlle un, un ollo Seguimos co ano de Manuel María. E seguiremos, eh? eu penso que daqui a maio ainda teremos moitas cousas que presentar. Eh? Acordaste, vou falar de memoria, acordaste de... Eh, mm, Do libro aquel tan bonito da Fundación Manuel María Cuxía Cantar sí, al lí. Sí, Manuel María, si. Sí. un disco, sí, sí, sí. pois vaise facer, eh, vai haber actuación. Penso que no auditorio, no teatro principal, eh penso que é o día 22. O importante é eh, neste mes de febreiro, cara a finais, pois Uxía nese libro disco que está, aí noínda. Sí, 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 sí. Uxía canta Manuel María. Que uxía canta Manuel sí, sí, sí. María, é unha preciosidade, porque é un libro-disco, pero ao mesmo tempo tamén un obxeto sí, sí, onde claro, podes pasar sí, os poemas sí, semanal, semanalmente. Semana, sí. Pois, eh, o que falamos sempre, eh, o Día das Letras Galegas xa non é somente o 17 de maio, xa está eh, o longo de todo o sí, ano. Ahora, agora queda, penso queda algo por facer que, que xa sí que, si está como moi establecido, do 1 de xaneiro, ou un poquinho antes, quizáis, a todo o 17 de maio, agora que nos queda por conseguir... Sí ou para cada continúe despois, si, sí, efectivamente de ata final de ano. Bueno, pois pues neste caso é unha antoloxía poética de Manuel María, unha escolma feita por Darío Xoán Cabana e Amelia Outeiro Portela e con edición elimiar de Darío Xoán Cabana, que que bueno, poeta e académico. E, eh, bueno, eles digamos que fixeron unha selección cada un por separado e cando os puxeron en común coincidían prácticamente en todos. En serio? Sí, sí, sí. Que bo. Entón, un pouco tiveron que discutir para uh -huh. chegar a acordo na escolma, únicamente eh puxeron cada un un poema que non lle gustaba outro. Ah, ben, ben, ben. Foi <laughs> o único que que tiveron aí que Pero bueno, eh trátase eh dunha escolma que recolle fai, fai unha selección de toda da, da amplísima extensa obra de poética de Manuel María, hagas das súas dúas obras infantis, porque consideraron que, que, que os poemas infantis de Manuel María, digamos que deberían estar eh, eh recollidos, único, sí. efectivamente, non, non no medio de, uh -huh. de todo, digamos. non? Pois... entón, eh, Bueno, tratase sobre todo a edición e limiar, sobre todo o limiar, que o que eu quería decir, eh, Digamos que como un estudo moi clariño uh -huh. de da figura. Da figura e da obra e da das obra. distintas etapas, dos paisaxes de Manuel María. Pois están estaban estaba mirando o prezo, ¿No? sinceramente estaba mirando o prezo. <laughs> o prezo é moi axeitado, eh, podo dicilo. Ay, pode son ser, son eh? 12 euros e pareceme un un xeito eh o mellor xeito, quizáis, eh, eh, a través desta, desta antoloxía poética, da xente que descoñeza a Manuel María uh -huh. a chegarse a, a, súa obra. Sí, porque Una... ademais é o estudo ben moi sintético, moi clarinho. E, bueno, está feito ve. tamén en Damán de Daría Xoan Cabana, que sempre é unha, un garante, da Amelia Outeiro eh, Portela. Pois, pues, antoloxía poética de Manuel María, edición de Limar, de Limiar de Xoan Cabana. Xa sabedes, para a chegarvos a persoa ou autor ou poeta ao que se dedica o Día das Letras Galegas deste 2016. E rematamos libro máis con unha nova presentación destas de Calandraca a historia do touro Ferdinando que é unha traducción Isto non é bonito por fora eh, a edición, senón que é moi bonita a mensaxe eh, A verdade que é un libro eh, a traducción ao galego é de agora uh -huh. pero sí é certo que era un libro que, que xa viña funcionando moi ben en, en castelán O protagonista é Ferdinando que é un touro moi grande moi forte, uh -huh. tal pero que non, non quere pelexar. E aí nun descuido rematan a praza de touros. Rematan a praza de touros. Me pero, veremos, non, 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 no, porque si non destripamos o, o libro. Distinto. A historia do touro Ferdinando, por primeira vez en galego, da man de Calandraca. Tiñamos tamén Manuel María, Antoloxía Poética, unha edición en de Darío Xoan Cabana, edición de Galaxia. E en Galoiar, en Gaiolarte, presenta Ouro de Ourense ou Ourense de Ouro, de Vieito Iglesias con fotografías de Xulio Gil, que é un percorrido pois por Ourense, pero mm, segundo a visión do seu autor de Vieito Iglesias. Gustará no moi moito. Bueno, sempre me gusta. Intentaremos ¿no? para a semana millorar. A ver a, ver, a ver, a ver. A ver, ata vindeira <laughs> semana. Ata vindeira semana. Oxe, no programa estamos a falar desta, de desta iniciativa Prestogal, tres v Presto unha iniciativa, agora unha, unha iniciativa piloto ca Asociación de Veciños As Marías, eh, para todo aquilo que temos que non utilizamos que eh poide, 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 lle unha segunda vida e daquelas cousas que necesitemos pois que necesariamente o mellor non temos por que mercalas, porque o mellor hai alguén que accede cede ou hai alguén que non las presta para un momento determinado. Para eso temos conosco a Fátima Rodríguez. Simplemente para deixar o tema de Prestogal e pas pasar a outros asuntos dos que facedes en en promove son moi poucos días, le dades moi pouquiño tempo eh, en funcionamento, en, en... como vai a cousa? Houbo xa algún tipo de... O xa se subiron, xa se subiron algunhas cousas, ahora tamén... Subiron xa algunhas cousas, eu vino, Vino que estaban subidas algúnas sí, cousas, así cousas. Eh, Estamos tamén en periodo de prova E estamos con melloras Porque tamén o que estamos buscando é Que as eh, persoas da asociación eh, Que xa teñen as súas claves Que xa accederon á plataforma e demais Podan detectar algún erro Ou alguna mellora uh -huh. Entón, eh, nos imos estar detrás do prestogal De forma permanente Ademais na asociación As Marías Eu son a RPA A responsable prestogal da asociación Como non podía ser de outra forma Precisamente para ir corretamente corrixindo ou mellorando todas estas suxestións que nos fagan, xa nos fixeron algunha suxestión con tema de calendario e demais. Entón, eh, estivemos un período de proba con cousas ficticias, agora xa empezamos a facer as probas con eh, recursos reais. E ten unha caducidade a experiencia piloto eh, para dar paso a, unha segunda fase? Nos estamos falando de, de un ano, porque ademais hai unha, unha cuestión que tamén pode ser interesante. Que pasa cando nun mesmo Eh, barrio, coincide unha asociación veciñal e outro tipo de asociacións. Uh -huh. Temos que obrigarles aos socios, por exemplo, o caso da, da Xentalla do da Pichel. Xentalla, claro. A Xentalla ten os seus socios, e entón, obrigamos aos socios da Xentalla que tamén se fagan socios da, da... asociación. Entón, neste caso, que, o que estamos valorando é a posibilidade de que a propia asociación veciñal lle de entrada a outros colectivos e en este caso que lle de entrada a xente da xentalla do Pichel. Isto nos vai permitir ter unha base de datos moitísimo máis ampla dos recursos que podamos compartir. Promove. Promove. Promove facedes moitas máis cousas, eh, sempre dende un punto de vista sostible e eh, con moita solidaridade, eh, pois desde emprendemento, dende turismo, de, de moitos aspectos que podemos, que podemos falar. Interesábame moito un estudo tamén que presentaxedes hai pouco, no que vos eh, fixeches pois eso, un, un estudo de campo sobre como percibían os adolescentes a violencia. Hm. En realidade, eh, este estudo fíxose no marco eh do 25N, uh -huh. eh no que en este caso unha compañeira, Raquel Piñeiro, fai uns obradoiros fantásticos para adolescentes. Eh, neste sobradoiro se eh, utiliza unha linguaxe moi próxima ao a, a todos os adolescentes, e eh, deses sobradoiros se pasou unha enquisa antes e despois do obradoiro para ver que opinión tiñan os os rapaces e as rapazas, eh, despois tamén para ver en que medida despois do Bradoiro mudaban, cambiaban esas percepcións que tiñan sobre determinados temas relacionados coa igualdade, cos estereotipos, eh, cos roles, mm, o mito do amor romántico, bueno, se tratan moitísimos temas, xa digo, dunha forma moi, moi didáctica e moi amena, moi divertida para eles, e desas enquisas foi de onde extraímos, aproveitamos e dixemos, bueno, que ao final estamos en tantos institutos de Santiago que isto nos dá para ter unha poboación diana, un público objetivo suficiente como para poder sacar conclusións. E, e bueno, e dai se sacaron unha, unha serie de conclusións, e a ver, que, que recorden, non sei, nos chamaba a atención o tema dos, dos celos, por exemplo, que en, en unha porcentaxe bastante alta se ve como, como algo normal, eh moitos eh moitas adolescentes, incluso, sobre todo rapaces máis que rapazas, pensaban que os telos eran necesarios na parella, porque se de rapaces de, que sa aproximadamente. 15 sobre 15 anos a media, era sí. de 15 anos, maioritariamente de esa idade. Entón, bueno, sí que o tema dos, dos roles e os estereotipos, pois eh, tamén como de que maneira non a educación fai que vexamos normalizadas determinadas situacións que non o son. Eh, e no caso, xa digo, dos, dos celos, así que recorde agora, era algo que sí que tamén nos, nos chamara bastante a, a atención. Eh, moito tamén outra experiencia que estades a levar a cabo, creo que era nas Rías Baixas, eh, turismo accesible uh -huh, contanos uh -huh. un pouco porque é unha ideaza bueno, é de, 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 do, do tipo de proxectos intentamos que todos os proxectos de Promove teñan esa perspectiva humana claro, porque é isto que lle preguntaba eu a Fátima cando chegou lle dixen mm". Oye, qué chulo todo que faz. No, pero ¿ti cómo pagas las facturas? <laughs> Porque, claro, tí, tío final, tendrás que comer, tendrás bueno, que consumir algo también, no vas a vivir de intercambios, no, nada. Claro, de claro, claro, claro. claro. Entonces, bueno, quizás si, si en un minuto explicasnos. eh, cal é o concepto de Promove para entender todas estas cousas que facedes? Vale, eh, é eh, moi fácil porque en Promove os nosos produtos, vale, que son os proxectos que desenvolvemos, teñen como clientes a administración pública. Vos traballades para a administración, sois Nos... unha empresa privada que traballa para a administración, como moitas empresas que traballan para a administración. Outra cousa que pode haber destinatarios dos nosos proxectos que sean, se sean persoas individuais, que ainda que esas persoas non paguen é porque o está pagando a administración. Por exemplo, un curso sobre emprendemento. Vale, temos participantes, persoas que fan ese curso gratuitamente entre comillas, Soen ser desempregados ou soen ser persoas que están en un proceso de creación de, creación. un proxecto Acaban nun uh -huh. curso dos bosques, dos bosques soen ser gratis Pero realmente non é gratis porque a elas, quen que lle paga, é a administración, administración. para que presten uh -huh. ese servizo E en este caso, con turismo accesible, que nos contrata é a Mancomunidade de Arousa Norte Que está formada polos concellos de Rianxo, Boiro, a Pobra e eh, Ribeira E aquí hai con no ano 2010 empezamos a traballar sobre o turismo accesible. Seis anos. Sí. Levade seis anos traballando. Sobre o turismo accesible. Empezamos con eh, discapacidade sensorial, eh, con persoas cegas e sordas, Eh, a verdade é que estamos eh entusiasmadas coa resposta, somos xa un exemplo, unha referencia a nivel nacional e eh, hai un mes eh pois pues nos visitou un xaponés que estaba buscando exemplos de boas prácticas en España e eh, chegou a Rousa Norte, estamos recoñecidos tamén polo polo ministerio e en este caso o que facemos é eh, creación de produtos turísticos e adaptación da oferta turística a persoas con este tipo de discapacidade. Claro, pero, pero moita xente dirá eh eh en eh, que lle afecta Claro, isto que pensamos así por riba, pero hai que hai que mirse o, o miudo, en que lle afecta a alguén, pois pues, ser sordo ou cego para disfrutar dun hotel ou para disfrutar si sí que uh -huh. afecta, non? Hai necesidades. Hai necesidades e isto moitas veces ten que ver incluso, bueno, temos moitos prexuizos, eu só teño que dicilo, eu a primeira, sí, hai eh. sí, moitos claro. prexuizos con respecto aos límites que pensamos que teñen determinados colectivos. O sea, e ao final viñan persoas cegas de Madrid que se desenvolven perfectamente pola cidade, no metro, aquí. Es que tamado de... o desprezo como a sobreprotección, exacto, claro. Exacto. Agora ben, eso non quita que cando unha persoa cega chega a un aloxamento e quen recibe no aloxamento eh, explica Eh, vai con esa persoa á habitación, donde están oh, as escaleiras, cantas escaleiras hai, aquí están os obstáculos, aquí está a cama, aquí está tal, coñecer as necesidades. É coñecer as necesidades e ter un pouco esta cultura do detalle que se fala tanto, non? E é adaptarse a esas necesidades. E então nos xogamos co concepto anfitrión. Nos encanta falar de concepto anfitrión. Por qué? Porque ao final os destinos turísticos un pouco a calidade eh radica nesa cultura do detalle que teñan os anfitrións e esa capacidade para adaptarse.

Outra, isto con respecto aos aloxamentos, non? Como fan esa explicación e como levan as persoas uh -huh. e se explican como están os obstáculos que pode haber na casa. Despois, por exemplo, nos restaurantes, e eh, cando se pon un plato, hai unha forma de explicar como está a composición no plato e entón é ah, coas claro. agullas do, do, do reloxo. reloxo. E entón pois, pues, as tres tes a carne, as nove tes tal e as doce tes non sei cantos. Que chulo! entón, esto tamén... Canto aprendíxedes, non? Moitísimo, moitísimo. Estivemos en colaboración con empresas do, do Grupo 11 que viñeron a asesorar e a dar formación ao sector e entón, bueno, pois os eh, restaurantes, aloxamentos, empresas de ocio, por exemplo, estou pensando en eh na empresinha que fai a ruta do mexillón, uh -huh. hidronauta, e entón, bueno, con Jacintos e e con Mari, con eles se preparou, por exemplo, para facer unha ruta do mexillón sensitiva. E entón todo o proceso, a explicación que fan fana en base aos sentidos, o ao tacto, ao claro, gusto, Claro, porque, entón, porque olor, ata ese momento, entón... senón un cego non podría, non podría desfrutar, máis que faría unha viaxe en barco catamarán, non sei en que se fai. E notaría a brisa. E notaría a brisa. En este caso, Jacinto ten preparado todo e explica todo o proceso da mesilla, o desdoble e tal, e el ten os distintos mesillós, cos distintos tamaños, a corda, eh, distintos moluscos, e entón fai toda a explicación durante todo o traxecto e faina totalmente sensitiva, entón para eles, bueno, incluso, incluso hai algo que chava moita atención, cando chegan os grupos a Rusa Norte intentamos e ao mirador da curota uh e -huh. facer, bueno, como o noso centro de recepción de visitantes ao aire libre, porque unha vez que chegas ao mirador da curota tes toda a paisaxe e podes explicar como é o destino. Non deixamos de facelo coas persoas cegas, levámoslos ao mirador, e isto é es algo que sorprende bastante, como claro. podes levar a os ao mirador Vaya humor negro, pode decir alguén, claro Claro, que teñen moitísimo, por eso digo tamén, sí, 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 os todos sí, sí, os sí, presuizos que temos nós, e bueno e notábamos, no Al principio, cando decíamos eh, podemos ver, sí. e isto de podemos ver ou miramos e tal, hai verbos que nos daban como tal e resulta que eles utilizan o <coughs> el verbo ver e o verbo mirar Pois pues no mirador da curota, o que facemos é explicar exactamente o mesmo Isto pasou moi, anos nos, bueno contar por primeira vez en público, e <laughs> no que teño contado moito en privado privado eh, cando facía un programa noutra, noutra canle que chegou unha persoa nunha cadeira de rodas e o primeiro que lle dixen é eh, como andamos Claro, claro, que claro. son destes de momentos de tierra trágame E el botou xa rir Claro, claro botou xa sí, sí rir sí, claro. o teñen moitísimo máis naturalizado Moitísimo máis as persoas cegas Teñen un sentido do humor Que, que bueno, que, que, que para nós foi O sea, é un proxecto eh, Moi interesante E que nos aportou moito tamén a nosa Turismo aquí? slow E turismo slow... Isto gusta moi moito. Turismo slow é outro... tamén imos de vacación e imos as presas. Claro, claro. E isto ten hay que... Hai que verlo todo, sí, hai que facelo sería todo. Sería como, como unha prolongación do sí, slow food e sí, o fast food, sí, non? Sí. O slow food xurde sure un pouco como reacción a ao fast food e con turismo pues, eh, pasa un pouco mesmo. Realmente toda Galicia debería ser slow. Claro. Por diferenciarnos do resto de, de España, sobre todo a cornisa cantábrica, debería ser de turismo slow. E Galicia, por suposto. E en concreto aquí estamos traballando en colaboración coa Mariña Lucense uh -huh. e con Ferrolterra. Se si te das conta por Ribadeo, entra o FEBE, sí. que chega hasta Ferrol. Unha das críticas que tiña o FEBE que era moi lento. Que era moi lento, sí. Pero unha das ventaxas que ten o FEBE precisamente é eh, que ten unhas vistas espectaculares, que é unha viaxe que se pode disfrutar, que se pode disfrutar con calma. Entón, analizamos cal era o perfil do, do turista slow e é un perfil de turista que valora o transporte público, e que se toma as cousas con calma, que lle encanta interactuar coa cultura local e máis auto, auto, autóctona e auténtica, e que non quere pasar un día nun destino, que pasa máis días no destino. Falábamos antes dos anfitrións, imagínate a importancia que teñen aquí tamén os anfitrións que son capaces de eh, recibir, abrir as súas portas eh e recomendar, no, aquelas eh aqueles rincóns segredos que temos nos destinos. Bueno, está cultura do detalle outra sí, vez, sí, pero sí. en este caso a un perfil de turista preocupado polo medio ambiente, pola sustentabilidade e demais. E então, bueno, vertebrado o territorio, co tema do FEB e demais, mm, o que fixemos foi configurar un produto turístico en colaboración con aloxamentos que tiñan que ter unhas características determinadas, menos de 10 habitacións, Mm, cos eh, aloxamentos que quixeron participar montouse todo o produto turístico e nos vamos a final de mesa a Biocultura precisamente para facer promoción unha feira en Sevilla para facer promoción do turismo slow Eh, falamos de emprendimiento, falamos de PrestoGal, lógicamente, falamos de eh, turismo accesible, turismo slow. Eh, bueno, vos, vos que no falades de emprendimiento, eh, tenés te, te muy claro que no falades de un emprendimiento para riqueza limitada sino también con esa conciencia eh, sostenible, eh, accesible y concienciada, bueno, conciencia concienciada no, conciencia, eh, con, con emprendimiento con eh, conciencia. Isto foron catro cousas das que falamos eh, do, que, do que vos facedes, pero seguro que facedes moitísimas máis. Bueno, sí, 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 aí estamos, a verdade é que a cabeciña pues, non nos para, non nos para, e entón, bueno, estamos con tema de emprendemento. E unha cousa moi importante, sí. perdón, porque xa temos sí, que marchar e non kedia e dime conta que o máis importante de todo non, non o dixen, que non hai peor cousa que non dar exemplo. Vos, por exemplo, vos, por exemplo, dades exemplo que a conciliación hai nais na vosa empresa, entón a empresa tamén se adapta un pouco ás vosas necesidades, non? Sí, efectivamente, si se fala de crisis estructural, tenemos que romper determinadas estructuras. Y en la empresa hay que romper determinadas estructuras. Entonces, pues mis pais no entienden, por ejemplo, cómo trabajamos en Promove, ¿no? Pues que Raquel pudiera venir con Eno, lactante, a una reunión o ver o tal. Y... que nos desenvolvamos, que nos adaptemos, que traballemos por obxectivos, cada unha responsable. María e eu somos socias, pero non fiscalizamos en ningún uh -huh. momento que o que está facendo cada unha das nosas compañeiras. E despois tamén hai unha conciliación, por suposto, intentamos que a empresa se adapte aos as preferencias horarias que teñen que temos todas dentro de de Promove, cando se fala de conciliación laboral e familiar, parece que se olvida a parte persoal, eu non teño fillos, María tampouco, pero, tampoco, tamén, pero, pero tamén, tamén necesitamos conciliar, tens vida, ¿no? efectivamente vida e <laughs> demais. Entón, efectivamente, decíamos, non podemos traballar sobre todas estas cuestións e a igualdade e a conciliación se nos non, non o aplicamos na nosa empresa. E entón, para eso, pois pues, si sí, intentamos eh, que todo isto, pois pues, que podamos predicar co exemplo, como dix. Fátima, moitísimas grazas. Así. Un exemplo, un exemplo a seguir aquí en Compostela, Promove, que son as impulsoras deste de proxecto Presto Gal. Presta o que non utilices, busca o que non necesites. Por D agora, a experiencia piloto parece un CD, estaba vendo así, dende, dende longe. A experiencia piloto está na Asociación As Marías, pero, xa saben, próximamente, estenderase por toda Compostela. Promove e prostogal, un exemplo a seguir aquí en Compostela. Nos marchamos, estamos en Santiago Sí, en Correo Televisión. Se xa moi felices.